Maleas presas, ese sentido. Así deberemos describir este pleno, onde o efecto político e económico máis importante, con repercusións fondamente determinantes no día a día da ciudadanía galega, como é o teito de gasto, é, podemos dicir, pasado pola pedra polo goberno Feijóo, nun pleno en que realmente non se produce debate de ningún tipo e onde esta lei é tratada como unha proposición non de lei máis 10 minutos que apenas dá para formular todas as queixas que deberíamos formular, apenas dá para debatir e non entramos desde logo no exercicio democrático que debería ser a procura de acordo sobre a conveniencia ou non do teito de gasto establecido. Desde a Alternativa Galega de Esquerda xa lle dicimos que non. Non queremos este teito de gasto, non queremos esta faixa reductora permanente que vostedes aplican un corpo dos dereitos da cidadanía galega. Non estamos de acordo coa guillotina imposta, unha guillotina de 8.436 millóns de euros de gasto non financeiro, 20 millóns de euros menos que o ano pasado, que este ano, 2014. Onde está entón ese crecemento que vostede auspicia? A lei do teito de gasto é unha lei reaccionaria, absurda e contraria á lógica económica. Desincentiva a vontade de acadar máis ingresos e destina aqueles dos que dispón para pagar a débeda aos prestamistas usureiros en vez de destinados a mellorar a vida das persoas. O informe de estrategia económico-financeira que se nos entregou con escasa marxe para poder traballalo e as súas palabras hoxe son un exercicio de verborrea macroeconómica que debuxa un presente espectacular e que nos sitúa nun horizonte perfumado de crecemento económico. Cantas veces utilizou a palabra crecemento, crecer, crecer, medrar, medrar, crecer. Os mesmos profetas, ademais, que non foron quen de ollar como ia estourar a burbuja inmobiliaria, son os mesmos que vaticinan mundos rosas para a economía mundial. Claro, para os seus, para esa oligarquía, esa clase de poderosos que se lucran a costa dos esforzos das rendas do traballo, do suor e do esforzo das xentes traballadoras e dos seus dereitos. Só así podemos entender as afirmacións grandilocuentes do Goberno do Estado da Xunta, cando definen o 2014 como ano da recuperación. Recuperación de que? E, sobre todo, a costa de que? Porque esa é a reflexión que debe conducir as actuacións dunha administración pública, con vontade de garantir os dereitos da cidadanía. Porque mentre Rajoy apelaba a esperanza hai dous días, o seu departamento de benestar encargábase de recortar dereitos das persoas con dependencia e esas persoas e as súas familias ollaron con desesperación como a única actuación paliativa da Consellería de Benestar da Xunta de Galicia era asumir o recorte, un máis, e remitir unha carta informando do axeullamento practicado. Para iso, señorías, que se vaya conselleira, é intolerable. O escenario que nos queda é ese, recuperación da gran economía a costa dos dereitos de cidadanía, a costa dos servizos públicos, a costa da igualdade convertida en mera palabra desprovista de significado. En efecto, vivimos e viviremos instalados na pauperización das nosas condicións de vida, laborais, sociais, políticas, económicas e democráticas, mentre tecnócratas e oligarcas afirman que a economía crece. Pauperización que será ainda maior se se aplican as 255 medidas anunciadas por Montoro. E preguntámonos, xa se lle preguntou hoxe na Deputación Permanente cales son as medidas de recorte achegadas pola Xunta de Galicia, nese lote. Mentre a economía crece, a pobreza golpea máis as familias galegas. Por moito que inventen vostedes estrategias para gochala, e encargarlle as organizacións sociais que apuren o xesto, vostedes negan dereitos e reivindican caridade. Vostedes, ademais, fuxen da obriga de impoñer un escenario solidario fiscalmente. Escúdanse, promocionan a insolidariedade fiscal. Fuxen vostedes da progresividade. E o único que fan é seren apóstoles da desigualdade, da degradación de servizos públicos e de instalar, como xa dixemos, na pauperización ás clases traballadoras. As medidas do Goberno do Estado e as da Xunta de Galicia non restauran a capacidade recaudatoria equitativa do noso sistema fiscal e non definen prioridades de gasto para rematar coa crecente desigualdade, a precariedade social e o desemprego. E para que non nos acusen a Alternativa Galega de Esquerda de apocalípticos ou catastrofistas, voume permitir citar o economista Albino Prada, porque sintetiza moi ben o que acontece. Agora, o Goberno promete aos cidadáns un lixeiro alivio fiscal a cambio de esquecerse do insostible estado de benestar. Bonificación nas cotizacións sociais, sí, mas caída do poder adquisitivo de pensións e baleirado do fondo de reserva.
Menos ingresos, sí, máis deterioro da educación e da sanidade públicas. Menos impostos, sí, máis caridade en vez de protección social. E remate este economista súa análise dicindo que para rendas altas o disposto é jauja, máis que para as medias e baixas é puro populismo, porque en definitiva nada vai beneficiar. En resumidas contas, o goberno emprega demagogia para confundir, para agochar a realidade, para mentir a cidadanía. Porque ese é o clima xeral en que opera o continuista por austericida teito de gasto para elaborar o orzamento 2015. Un clima que se converte en perversos coas palabras do secretario de Estado de Economía cando afirma que non ha habido ningún error por el que haya que lamentarse. Que yo pregunte aos milleiros de persoas que maldiven no día a día a ver se non houbo erros. Mas estas declaracións non deben extrañarnos. Vivimos, como decía Carlos París no seu libro póstumo, na época da mentira. E cito, hoy día los grandes poderes en cambio ocultan su prepotencia presentándose como plasmadores de los ideales de la ilustración, la democracia, la igualdad y el progreso y el triunfo de la razón. Disfrazan su arbitrariedad y voluntad de poder bajo el manto de una retórica ilustrada que foi o que fixo hoxe a consellería retórica ilustrada para enganar a cidadanía. Por riba, algo máis que hai neste informe que nos produce indignación e que nos salta. E mesmo noxo, ten que ver na página 9 do informe como eloxe na economía dun país, Marrocos, cando se o suposto crecemento eloxeado se fai sobre a opresión dun pobo, o saharaui, o teñe rouba que furtan a terra e os seus recursos. Un ultraxe ter que ler con enxalza a forza ocupante que vulnera dereitos humanos e somete un acoso permanente á población saharaui. É tan anoxante como o silencio do executivo galego ante o exterminio perpetrado por os sionistas na franxa de Gaza. E concretemos, no tempo que nos queda, algunhas das consecuencias que este teito de gasto pode ter para os orzamentos do 2015. Co teito de gasto previsto, non vemos como van mudar de políticas, nin podemos imaginar como van a garantir dereitos de cidadanía, como van a proteger a calidade e gratuidade e universalidade de servizos públicos. Moito nos tememos que, unha vez máis, no 2015 os recortes se dedican a esfarelar, inda máis, educación, sanidade e servizos de benestar social. Por iso, ante a presentación retórica e grandilocuente deste teito de gasto, preguntámonos se van a fortalar as políticas públicas de emprego neste 2015, ou pola contra van seguir desmantelando as como neste 2014, que coñeceu un recorte do 10% sobre 2013. Para non só Maquiavelo, puido ser o autor das liñas de informe, cando na página 60 afirma que se van potenciar os servizos públicos de emprego, cando precisamente este ano que se fixo foi degradaros e algunha partida mesmo reducida a cero. Como van favorecer con este efecto de gasto a necesaria creación de emprego de calidade, con dereitos e garantías salariais e laborais? Ou é que a receita é crear emprego escravo con baixos salarios e nulos dereitos en caso de despido? Ou é que seguirán regalando maletas aos nosos mozos e mozas licenciados para que sexan exiliados económicos e así os datos do paro melloren? Como va a mudar de modelo productivo? Porque se un leo informe na página 53 semella que vostedes seguen fiando o todo a construcción de vivendas e o sector servizos e así só se pode garantir a reproducción dos erros do pasado máis próximo como alertan economistas prestixiosos. Hoxe os informes sobre as condicións de vida indican que somos máis pobres. Como imos recuperar dereitos que vostedes converteron en calidade por recortes que imporá este teito de gasto? Como vamos recuperar os 473 millóns de euros que en 5 anos perdeu a educación pública en todos os seus eixos? Como? Como van facer vostedes con este teito de gasto para presentarnos un orzamento no 2015 que recupere os máis de 370 millóns de euros perdidos en pola sanidade en só 5 anos? Como van frear a perda de dereitos e servizos? Como anular os correpagos, a degradación das condicións de acceso e privatización de servizos? Como farán vostedes coa atención primaria que perdeu 79 millóns de euros en 2 anos? A esas preguntas é o que hai que responder. Porque con este teito de gasto, desde logo, que tenemos un orzamento continuista na senda do austericidio e na perda de dereitos para a cidadanía galega. Por lo tanto, a Alternativa Galega de Esquerda dirá non a este teito de gasto. Nada máis.